Os cadetes de Chantada proclamáronse campeóns de Liga o sábado no campo do Velle. Os de Juan acadaron o merecido premio na penúltima xornada despois de protagonizar unha gran tempada na que estiveron case toda de líderes. Un gran traballo destes rapaces que amosaron ser un conxunto moi unido. Moito, pero todo ten o seu traballo. Ganámoslo gracias ao traballo que fixamos durante toda a tempada e todo ten o seu premio. Pero sobre todo o traballo e a ilusión que tiñamos todos de conseguir este premio. O compañeirismo é o bon rollo que hai entre todos e esas cousas que... Alex opina que dende un principio creron as súas posibilidades. Bueno, ao principio de temporada tiñamos a ilusión de gañalo e empezamos ben. Seguimos na línea boa e chegamos a conseguir. No partido co Velle tiveron que esperar a segunda metade para que chegasen os goles e con eles a euforia. Pois foi un partido que chegamos ao descanso 0-0 e despois na segunda metade chegaron os goles todos e xa foi a euforia toda. Despois de acadar o título de Liga, os cadetes ainda teñen gañas de seguir competindo e queren rematar a Liga con vitoria. Matar a tempada o mellor posible, esperemos que gañando, seguir coa Copa, disfrutar dese torneo tamén, da Copa, e preparar a fase de ascenso e tentar acabar ben a tempada coa fase de ascenso. Preguntado polas posibilidades que teñen de cara ao ascenso... Posibilidades sempre hai, temos ilusión de ascender e ganas de facelo. Pois dende Televinte non nos queda máis que felicitar os cadetes e ao corpo técnico polo merecido título.